Aloveira Today. Moi boas, Boas. benvidas, benvidos a este programa especial prometido pola Melody Parga Otero, a nosa luz de tea, neste luns de tea especial 666. Porque hoxe celebramos que chegamos, acadamos xa, por fin, os as 666 ánimas dentro do Twitch. E aí estamos. Entón, un aplauso. Vamoslle dar un aplauso aquí a tope. Grazas. Grazas. O mérito é voso. Entón, dito isto, benvida, Melody, a este teu programa na Aloveira Today, porque eu, Dios, que cara de... que cara de esta voz. ¿Qué cara de esta voz se me está poniendo? Bueno, dito isto, vamos a ver quen di por aquí cousas. Moi boas, Tais, canto tempo sen ver a Tais por aquí.
Seguro que ti veíala máis nos teus programas, Melody, pero eu... Por aquí veu pouco, sí. Había tempo que non viña por aquí. Hola, hola, nesta noite meiga escura da besta. Sí. Imos aprender moitísimo máis do tema 666, vale? De todo o lore, toda esa numeroloxía, todos eses rollos que hai por trás deste número, ¿no? Por qué deste número, seguramente, e moitas cousas máis que nos trae Melody. E entón, señorita Otero, o público é seu. Pode comezar. Perdón, llevo a presentación, sí. Métoda. Lanzo eu, se queres. Veña. Sí, non hai que lanzar nada, só hai que facer así. Só hai que darlle así. Xa está. Bueno, esta é a lámina do Apocalipse de Blake a que ilustra a bestia. O que pasa é que todos cando falamos da bestia tendemos a pensar que na Apocalipse no libro da Apocalipse, que é onde aparece a bestia, só hai unha. En realidad hai varias. E o 666 refírese a unha soa concreta, que é a segunda das bestias que sae. E é a primeira bestia é a que sae do mar con 7 cabezas, en cada cabeza unha coroa, e a segunda bestia é unha que sae da terra con cornos de año, de carneiro, e que é a que leva escrito na fronte o número 666. E nesa pasaxe da Apocalipse dícese: aquí está a sabiduría. O que teña inteligencia calcule o número da bestia, porque é número de home, e o seu número é 666. Está discutido polas traduccións se é 666 ou 616, pero xa o veremos máis tarde. Bueno, debolle dar as grazas a Jombaz Coral polo novo seguimento. Moitísimas grazas por nos seguir, por ser o 667, a persoa que rompe ese número polo cal estamos facendo este programa. Entón, dito isto, este macho cabrío pode ser que se pareza moito ao bicho este do Señor dos Anéis? O bicho do Señor dos Anéis? Sí, o que sae do abismo en Moria. Ai, sí, teñen un aire, é verdad? Teñen un aire na peli, claro. Ese, non me acordo como se chamaba, teño ali o libro, pero, bueno, grazas a Dieguito, porque se suscribeu de novo co Prime, Dieguito, mentras estábamos por aquí falando e tal, puxo veña 7 meses e veña para celebrar esas 666 ánimas. O Balrog, dinos aquí o galego, aí está, que non me salía. Entón, 666 é o prefixo, non, é a liña de Belcebús. É a liña de Belcebús que pasa por Barreiros e remata en Ferrol. E ten razón, hai moitos abonados. Ademais, Belcebús é o bus que vai polas estradas da costa todas. É dicir, non colle unha xeral na vida. É dicir, vai penando por todos eses fochancas que hai por todas as estradas da costa ata Ferrol, dende Ribadeo ata Ferrol, o Belcebús. Entón, aí está, Monfebús, di. Na peli ou na serie? Non, na peli, era o Balrog, que decía aquí María Levo. Bueno, continuamos, entón. Está claro que visualmente é unha referencia tan potente e tan impactante o libro do Apocalipse que ti, cando eres creador, necesitas crear unha bestia que sae dun abismo, o primeiro no que vas a pensar é en como a describen no Apocalipse ou como a fixeron outros que se basearon tamén no Apocalipse, non? Entonces, é como xa un icono cultural ben asentado. Entón, que pasa? Que este 666 dícese que é número de home, entonces aí fanse diferentes elucubracións de que a que se refiren con isto. A maioría das interpretacións din que se refire a un código dun nome dun home. Porque antigamente as linguas grega, hebrea, árabe, as letras teñen equivalencias numéricas.
e con elas pódense facer cálculos e tamén se poden codificar mensaxes. Entonces, a lingua hebrea é o sistema que máis coñecemos a través da Cabalá. Mira o Balrog, velo. Hai o Balrog. Das un aire, ¿no? Das un airiño dase. Sí, además. Vale, seguimos. Entón, perdón por cortarte, que estábamos pendentes do Balrog. Veña. Non pasa nada. Que por onde iba? Pola Cabalá hebrea, non? Na que unha parte moi importante da Cabalá é a xematría. E a xematría é precisamente esta equiparación das letras con valores numéricos que antigamente utilizábase para cálculos. De feito, xematría é unha palabra xematría é unha palabra que ven da palabra xeos, pedra, e cálculo, non? Porque, de feito, aprendíase aritmética e aprendíase gramática con pedras. Aí nos tempos remotos, moi remotos do mundo, vale? Entón, dai tomouse o nome, porque tamén hai outro nome en grego que é a isopsefia. Moito máis importante do que pensamos. Estamos moi centrados hoxe, coidadiño aquí. Di aquí o Medialevo que vai o Belcebús vai por todo Terrolterra, ou Terrorterra, como sería? Porque Terrorterra tamén lle queda moi ben. Pola comarca de Terrorterra. Bueno, o caso é que aí o que tedes na pantalla é a equivalencia das letras hebreas cos números. Vedes que van seguidos ata a Yod, que é o 10, despois pasan a decenas, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, 200, 300, 400, vale? Vale. Entón, que sería? O nome de home ese que sería Bab. Ainda non cheguei a eso, ti, espérate. Vale. Eu estou me adiantando xa. Pero ti, cando pensas que isto é fácil, que dis, vale, pois Aleph é o número 1, Bet é o número 2, Gimel é o número 3. Pero resulta que Aleph tamén se pode descompoñer en varias letras que teñen a súa vez un equivalente numérico. Entonces, Aleph está composta por dúas Yod, que vale 10, e unha Bad, que vale 6. E todo sumado dá 26. Por lo tanto, o valor numérico de Aleph é 26, que é o mesmo valor numérico que Yahvé. E aquí vimos a outra cuestión, que é que na Cabalá xudía, os hebreos consideran que os valores numéricos, cando dúas palabras teñen o mesmo valor numérico, son equivalentes. Entón, por exemplo, Aleph vale 26, Yahvé vale 26, polo tanto, Aleph é o nome de Deus tamén. Vale, o sea, son como palabras sinónimas. Exacto. Entón, desde aquí, aínda se poden extraer máis cousas. Non vos quero dar a turra, pero, por exemplo, o libro da Xénesis... A min dame medo cando empezas a explicar algo e xa te estás escarallando, ti. En plan, vou meter unha... Non vos quero dar a turra. Pero vou vos meter unha... Veña, dalle. O libro da Xénesis non comeza pola letra Aleph, comeza pola letra Bet, que é a segunda letra. Claro, isto supoño que serán requerimentos da linguaxe, pero entonces pasaron por aí os estudosos da Cabalá e da Cabalá é unha serra que aquí entre Capela e San Sadurniño. Entonces din, no, é que a Xénese comeza por Bet, porque non pode comezar polo 1, porque o 1 é o principio de todo, o que está antes de todo, e a Torá é algo dado aos humanos. Entonces pertence ao material, non o que é o 1 anterior a todo. Así que non pode comezar por Aleph, ten que comezar por Bet. E de aí sácase tamén que se a Xénese comezara por Aleph e sumamos despois as seguintes letras, sería 1 máis 2 máis 3 daría 6. 6 é equivalente á palabra mentira. A palabra mentira en hebreo tamén vale 6. Entón, está un pouco feo que a Xénese comezara con unha mentira, non? Estaba feo, sí.
Que pasa? Que comeza por B, entón se sumamos as seguintes letras son 2 máis 3, 5, máis 4, 9. 9, unha palabra equivalente é verdade. Entonces, o libro da Xénese comeza coa verdade. Espera un momento, porque vou poñer aquí para que o entendan todos. Exacto. Aí xa entendestes todos. Xa entendestes todos, non? É dicir, Julia Roberts tamén o entendeu. Ollo aí. Entón, que pasou? Sigue contando. É que eu xa perdín o fío completamente. Terías que volver a comezar. Xa, pero é que o hebreo non sei, así que tampouco... Pero bueno, digamos que o 6 equivale a mentira e o 9 equivale a verdade. Vale? Vale. Entón, E claro... con iso xa nos podemos dar por contentos. Porque 666 sería unha triple mentira. Non? Sí. Pero 666 suma 18 e 1 máis 8, 9. Que dá a verdade. Joder, macho. Numeroloxía pura. En fin, eu de hebreo... Dixo María Levo que el de hebreo só ten o nome. Continuemos, por favor. Entón, bueno, pois quedademos con esta ensinanza de que 666 pode ser un número positivo porque en realidade hai algo de verdade aí. É unha verdade que hai que extraer de algo fragmentado, vale? Iso sería a interpretación xudía e hebrea do número, non no contexto da Apocalipse, senón do número. Pode haber a verdade de que é mentira. Pode haber a verdade de que é mentira. Tamén. Cuidado. Non tiro o micrófono porque está aquí amarrado, senón... Pode haber a... É un pouco a idea como que todo o que vemos é mentira, como unha proxección dos nosos sentidos e da nosa mente, pero en todo o que vemos hai algo de verdade trascendental, non? Entón, esa sería a idea. Entón, non deixarse enganar e quedarse no 666, senón ir un pouco máis alá. Esa sería a idea. Que, bueno, bastante diabólico é ter que facer todas estas conxecturas numéricas con letras. Xa de por sí. Pronto puxemos o meme. Vai caer máis veces, me parece a min. Vai caer máis veces. É máis, eu penso que merecemos... Espera, a ver onde o tenho. Este. ¡Viva el vino! Veña, dalle. Bueno, o caso é que estou vos a dar a turra co hebreo, pero aquí o importante é o grego, porque o libro do Apocalipse escribiuse en grego. Entón, témonos que ir a esta cidade, a Esmirna, que é bastante importante, porque no libro do Apocalipse hai 7 igrexas ás que se dirixen 7 cartas. Son as igrexas de Asia Menor, entre elas Esmirna. Entón, hai unha teoría que di que a parte referente á bestia e ao 666 está directamente relacionada coa cidade de Esmirna, porque na carta referida a ela dice que hai unha sinagoga de Satán que non sei que rollo tamén comercial, non? Como que os cristiáns de Esmirna o están a pasar mal, están empobrecidos por culpa da sinagoga de Satán. Vese que en Esmirna no século II despois de Cristo, finales do 1, 2, principios do 2 despois de Cristo, foi un dos sitios onde comezou a haber unha comunidade cristiana bastante sólida e incipiente e parece que a sinagoga de alí pois non o recibía moi ben, o que hai que sumar as persecucións de Nerón e de todos os emperadores, non? Entonces, podería ser que esa bestia se referira a algo da cidade de Esmirna. O sea, unha das teorías. Digo eu... Pero hai algo máis curioso en Esmirna. E é que os gregos, a escritura grega tamén ten un sistema de xematría, que é o que se chama isopsefia. Isopsefia. Vale, é dicir,
as letras gregas teñen tamén valores numéricos e poden ser empregadas para cifrar mensaxes. Digo, unha cousa. A que se refire Tais aquí co tema de viva e que sorte que non teña tapón de botella de plástico? Non Atentos a sei. min. Espera. Non sei. Bueno, que nos lo explique. Sí. Pon, non é unha capela, é unha especie de pozo. Respecto ao viño é o meme de Rajoy. Vale. Estaba perdido. Vai tarde ou que? Vai tarde, asinalo. Creo que sí. Bueno, o caso é que en Esmirna, na Ágora de Esmirna, hai unha basílica que sabedes que é non basílica en sentido cristián, senón basílica no sentido do Imperio Romano, que era o edificio onde tiñan lugar todos os intercambios comerciais e certos decisións xurídicas tamén. Entón, Moi boas. na basílica da Ágora de Esmirna... Espera. Ai, perdón. Moi boas dos do Rei, dinos por aquí, Six Sigma 666, as cousas que se aprenden co black metal. Vamos a iso. Claro, o famoso Imperio Romano que está tan de moda. Para algúns está de moda. Continúa, porfa. Continúo. Entón, os gregos tamén cifran co alfabeto grego certas cousas que necesiten cifrar. O sea, que parece ser que era un sistema bastante coñecido. É dicir, en Esmirna, na Basílica de Esmirna, atópanse inscripcións, unhas cantas de certo carácter amoroso erótico, que fan entender que a poboación dese lugar concreto coñecía o sistema. Nestes grafitis que aparecen, o que se di é: a miña amada ten o número seguido do número. E o número que corresponde é o seu nome cifrado, vale? O sea, a miña amada é o número 45. Pois o número 45 correspondería a algún nome da época. Non hai ningún estudio que se fixera serio ou bastante profundo e contundente para intentar averiguar os nomes, pero esas inscripcións existen. E ademais en Esmirna aparece unha inscripción que se cree que é unha das primeiras inscripcións de sociedades cristiás, porque o que está cifrado é Pistis, Fe e Señor. Sí, Señor. Que dan como resultado o 800. E o 800 é o número que corresponde a Jesús ou a Cristos. Non sei se é a Cristos ou a Jesús. E tamén a Zeus. Deus. Que en grego dícese Zeus como Zeus. Vale? Entonces, esa inscripción dá a entender que nese lugar concreto había un asentamento de cristiáns que coñecían o cifrado en isopsefia. E agora podes poñer a Julia Roberts, creo. Sí, vou na poñer outra vez. É que, sí, é un pouco enrevesado todo isto. Un pouco sí. Un pouco bastante. Di aquí Madialevo, fainos un código aquí, Alfa Lambda Tau, non sei como se chama a T, pero penso que é Tau. Moitos 6, pero son 8 columnas. Alobeira Today, vale, Alobeira Today, Alfa Lambda Tau, sí. Sería eso. Xa ves, Maialevo, que estou abrumado por tanto código e tanta cifra, estaba allí buscando un código que non era. Continuamos. Bueno, eu perdínme aquí cos números, esquecíme que tiña estas maravillosas miniaturas do Beato de Liébana ilustrando o Apocalipse. Esta é a primeira bestia, a que sae do mar, coas 7 cabezas e as 7 coroas en cada cabeza, que ameaza a muller vestida de sol, en fin, de Apocalipse, que mola moito máis que vos lo conteu.
Un día temos que facer Esta é a segunda, vale. un programa sobre as significancias numéricas, é dicir, ese 7 que está tan presente en toda a tradición cristiá, Numeroloxía pura, eres. esa numeroloxía, e explotamos o meme que para eso descarguei. Bueno, a segunda, ponme a segunda, a ver. Espera, esta é a segunda bestia, a que sae da Terra. Esta é a que leva a inscripción 666 e está encargada de facer que as persoas do mundo adoren a primeira das bestias. É de aí que se extrae esta teoría de que xa que é o contexto de Asia Menor, de que a primeira bestia representa o Imperio Romano e a segunda representa os grupos sacerdotais. Algo así. É a teoría máis espallada, despois hai moitas outras. O caso é que en grego o 666 está escrito así como ves na pantalla. Bueno, esta é extraída da interlineal da Reina Valera e ben escrito como his. Vale, 666. Son as equivalencias numéricas de cada unha desas letras. Mira aquí o Medialevo, ves como fía o Medialevo, o experto en GeoGuessr do noso Twitch, que di 7. O 7, como parroquia está en San Sadurniño, que ten 7 parroquias San Sadurniño. Un día teremos que facer un especial en directo pola Lobeira, que agora dis que temos lobo, e hoxe pasaronme mesmo un vídeo dun raposiño que anda rondando a casa, porque está o pobre, está esfameado perdido. Entón anda rondando as casas e non... Claro, as jaliñas xa as temos ben pechadas, entón, pois non dá feito. Come algún que outro figo e tal, pero, pobriño, estaba esfameado de todo. Pois non parece, Dieguito, porque está Dieguito. Eso daba vos chuletós, o polvo ese daba moitos rachos, daba un bon San Froilán, non sei que. Calquera diría que CH. Hostia, o Apocalipsis o mediodía non ven nada ben. Vamos a ver, veña, seguimos. Apocalipsis, 13:18. Este é un fragmento dun papiro que non me acordo exactamente cal é, que vedes que está aí o GIS, non? 666. Hai outros papiros onde está escrito GES, que sería 616. As versións máis antigas dice que serían 616, pero como hai eses cambios entre papiros, pois despois está don Ireneo por aí que dice que era 666 e que o problema é que os escribas se confundían. E despois hai outra teoría que di que se cambiou do 616 ao 666 para que fora un número triple como é o 888 de Cristo ou algo así. É un rollo así. Un rollo así. Eso. Son de letras, eu xa me metes números polo medio e xa fago o que poi. Bueno, abrimos teléfono para que nos parabenicedes en directo, podedes chamar ao vivo dende xa, podedes chamar e botar unha parolada. Non vale, es que non sei, é que non tal, porque non fai falta, podes estar en pixama porque non é unha chamada de vídeo, é unha chamada de audio e non vamos notar no audio, se non queres ti que se note, que estás en pixama ou que estás rascando o cu. Entón, non hai excusa para non chamar e non parabenizar aquí a esta muller polo traballazo que fai cada último luns de mes e hoxe extra neste primeiro luns de mes facendo un especial porque xa sodes 666 persoas, bueno, xa 667 persoas, parabenizar a Melody por iso e a min por ser o payaso bobo aquí que dá entrada ás cousas, que fai os jijijajás, que lee as vosas mensaxes, etcétera, etcétera. Entón, abrimos teléfonos, podedes chamar cando queirades. Non sei onde o teño, no 3, sí. Vale, no 3. Teño aquí. Voulle dar voz. Sigue, Melody, porfa. Bueno, aquí esta que xa vos la presentei antes, é no mesmo, para que vexades que estas cousas non son esotérico-cabalísticas de modernos que se volven
tolos cos números e as letras e fan conspiracións para arriba e para baixo e tal. Isto é moi antigo. O Beato de Liébana e moitos comentarios do Apocalipse teñen nesta pasaxe intercalada a seguinte folla. Diredes, non entendo nada, que é iso? Non vos preocupedes, eu tampouco entendo nada. Pero isto é unha táboa de cálculo do nome da bestia. E está en todos os manuscritos medievais de comentarios do Apocalipse. Aquí tedes un detalle. Porque enténdese que esta bestia é o anticristo. Entón, esta é a táboa do nome do anticristo. Desta táboa pódense compoñer moitísimos nomes. Non hai ningún concreto que saia. Ireneo creo que dá como uns 5, dos cales agora mesmo non me acordo, pero bueno, simplemente que se compoñen nomes a través desas sílabas ou algo así. Entón, a xente sempre lle gustou intentar calcular e dilucidar cal era o número da bestia. Que non é nada raro entrar nese xogo, meterse ás cabalas, a xeomatría e todo iso. Entonces, isto xa é de cousas de señores medievais, para que vexeras. Sí. E agora vamos ao importante. Cal é que quere decir o número da bestia? A teoría máis aceptada é a de que é Nerón. Nerón foi un emperador que efectivamente perseguiu as cristiáns e que cadra por datas co momento no que se escribe o Apocalipse, máis ou menos, século II despois de Cristo, finais do século I. En Asia Menor foron bastante contundentes as persecucións, entonces todo cadra. Que pasa? Que Nerón suma 1005 en grego. Me cago en Ross. Claro, é que si non pode ser, Nerón. Entonces, claro, así non cadra. De feito, eu estive buscando, din por aí que hai unha cita de Suetonio donde con este 1005 di como é? Suetonio dalle outro significado. Suetonio di matou a súa nai. Ditais aquí que se sumas o 1 máis o 0 máis o 0 máis o 5 dá 6, claro. Claro, dá 6, pero despois hai que multiplicalo. Si é que vou poñer outra vez aquí un mensaxe, unha mensaxe que puxo Madia Levo, que puxo: a pena é que o teléfono non enseña 666, pero claro, é 676, pero si o 7 e o 1 do final restas, quitas yo o 7 do medio e queda 666. Ahora que? Claro, é que non sabedes facer os cálculos. É que, a ver, non calculades como a min. Cifras e letras. Me cago en Nerón e o seu. Vale. Non vos preocupedes, porque aquí hai xente que di, vale, é que en realidade non está codificado co sistema grego. En realidade o que fixeron foi usar o sistema hebreo, pero con letras gregas. Porque en hebreo Nerón César dá 666. Toma. No, non vamos. Non vamos a poñer esto, vamos a poñer esta. ¡Viva el vino! Veña. Pero claro, aquí hai que preguntarse, por que un autor grego escribindo no ámbito de influencia do grego vai a codificalo coa xematría hebrea? Parece que non ten moito sentido, pero como había unha comunidade moi importante de xudeus nesa época tamén, nesa zona, pois pode ser que houvese certas influencias, non o sei. Esos son xa teorías. Mira que di o señor do nome hebreo. Pero Nero en grego significa auga. Toma ya. Agora que? Agora que? No. Agora que? Xa. Agora que? A auga é o demo, dixo Tais. A auga é o demo. A auga cría ras, decía meu bisavó. Que pasa? Que o Apocalipse tamén traduciuse a latín, entonces tamén viñeron os comentaristas latinos e dixeron, no, isto en realidade refírese, porque 666 é DCXV palito.
Entonces isto significa Domitius Caesar legato sti violenter interfecit. Me O cago emperador Domiciano matou vilmente aos enviados de Cristo. Ou DCXV palito, que sería 616, Domiciano César matou vilmente aos enviados de Cristo. O de V palito matoume a min. V palito. E digo eu, porque isto pódese ler tamén como número, claro, 600. Claro, é o número en romano. No, pero non son 660. Realmente isto é 616. O de arriba. E o de Ai, baixo. que deixei unha L polo medio. É DCLXV palito. Ah, xa me parecía. Perdón. Claro, falta unha L aí entre T e Falta X. unha L arriba, Unha sí. L. Estaba dicindo eu, hostia, Sí, falta unha L. falta a L de legatos, ¿no? Claro. Problema, que a Apocalipse, repetimos, foi escrita en grego e non en latín, entonces non ten sentido que codificaran coas letras latinas. Mira María Así Levo. que de Falta a Domiciano L nada. de que, Melody? A L de que? De Loeira. E de Luns de Tea. Cuidado aí. Luns de Tea. Matemática pura. É así. Estaba todo pensado para facernos publicidade neste momento, en Por eso realidad. eu. Agora que estamos neste momento publicidade, vouvos lanzar un billete, vale? Para que tomedes un auga, ou é cortiño, tampouco é moi longo, son 36 segundos, vale? É un anuncio interno da Lobeira e de máis cousas que pasan ao redor, é dicir, fora da Lobeira tamén pasan cousas. Entón, imos lanzar isto e despois seguimos, vale? Ei, queres atopar todo o contido en galego en liña dun xeito doado? Visita a web do Obradoiro Digital Galego, o fogar do contido en galego na rede. Centos de proxectos na túa lingua en formato podcast, canles de YouTube e Twitch, contas de Instagram e TikTok e mesmo blogs. Que non atopas a túa canle? Rexistra de balde no noso formulario en liña. E se queres formar parte de tan potente asociación de creación de contido en liña, podes te asociar premendo no botón Afíliate. Obradoiro Digital Galego, o fogar do contido en galego na rede. Pois aí está, Obradoiro Digital Galego, que nós somos de Obradoiro Digital Galego. A Lobeira é de Obradoiro Digital Galego. Aínda que non vos asociedes, tédelo aí, é de balde. Podedes ir, ver o contido que hai ali, ver as novas publicacións que fan a xente que ten registrado o seu proxecto, e mesmo, se tedes un proxecto, registralo de balde no noso directorio, e así un bot chiará en Xe máis en Mastodon cada vez que publiquedes contido novo. Dito isto, continuemos, Melody, con esa farfullada de números que estamos abafados. Os de letras hoxe están sufrindo. É terrorífica esta noite para a xente de letras. E sin invocar a Satán. E sin invocar a Belcebús. Entón xa... máis teorías non hai, o sea, podedes sacar 666 de calquer nome como vos dé a gana. Sei que hai unha teoría masónica francesa de que se faz a xematria en francés de l'empereur Napoleón, tamén dá 666. Tamén dá Adriano, o sea, podedes buscar moitas maneiras e van vos dar 666, vale? Entonces, o que está claro é que o autor do Apocalipse dirixíase a un público moi concreto que coñecía perfectamente a que se estaban a referir. Vale, era de nicho o Apocalipse. Exacto. Era unha publicación de nicho. Exacto. O sea, Xoán, o escritor do Apocalipse, sabía perfectamente a quen se dirixía e sabía perfectamente que o iban a entender. E precisamente porque hai esas inscripcións en Esmirna, unha das teorías actuais así máis en boga e a de que probablemente se estivera a referir nesa parte do Apocalipse á igrexa de Esmirna. Imagínome a Xoán, imagínome ao Xoán ditándolle a quen lle escribía, claro, porque ele sería xa un tema negros que lle chaman, non? No mundo da literatura e tal. Entón estaría, mira como cho digo, apunta aí que suma todo.
co porrete na má. Di aquí Madia Levo que máis teorías non hai, que nos dean tempo a nós. Eso é certo, que nos dean tempo un luns de tea de teorías sobre numeroloxía. Logo sacamos aquí de todo. Agora mesmo, ahora que dixaches o do porro, É que tiñan que digo, darlle... igual estaba aí Xoan o do Apocalipse dicindo apunta isto, verás a que vou liar, como nos vamos rir. Aguántame aí a China que nos vamos rir aquí moito. Di aquí o Madia Levo que era Stephen King, era Juan Stephen King, claro. Sí, sí. Son los mil calizos. Aguántame el cal. Vamos allá. Bueno, Entonces, por exemplo, podemos ir a elucubracións modernas, non? Hai un cacholín, por exemplo, que 666 é número de home, non? Vaya. E se o sumas dá 18. E 18 é a maioría de idade en moitos países. Entón, ao mellor refírese á consciencia da maioría de idade. Claro, esa teoría funciona hoxe, pero hai 100 anos a maioría de idade era os 21 e hai países onde ainda sigue sendo os 21 a maioría de idade. O sea que elucubracións numéricas podemos facer moitas. Hai unha coincidencia moi curiosa, que é que nós, a vida na Terra, está baseada no carbono, e o carbono 12, o isótopo de carbono 12, ten 6 neutróns, 6 protóns e 6 electróns. Entón, hai xente que di que se refire que o número de home refírese ao carbono, porque ademais é unha bestia que emerxe da Terra, non? Entón, estaría todo como vencellado á materia. Un número vencellado á materia. Vou compartir unha cousa aquí un momento, por curiosidade só, para que os que veñades de paseo a Madrid, podedes coller a línea 666 de Zarzalejo a las Navas del Marqués, e pasades aí por San Lorenzo del Escorial e todos estos rollos, aquí tedes os horarios de autobús, o autobús do Averno, Belcebús. Ostras, non me acordei. Ahora que dixo de Madrid, a estatua do Anxo Caído, que está no Parque do Retiro, non se supón que está a 666 metros sobre o nivel do mar? Pois non o sei. Cal? Que anxo caído? No Retiro hai unha fonte con un anxo caído, con Satán caendo. Busca aí, xa verás. Entón, dícese que está a 666 metros sobre o nivel do mar, que creo que variou xa en 667, unha cousa así. Que acabas de vale, sí, xa vexo. Pero sí, está así, aquí pon un que el ángel que está casualidad. Bueno, eu penso que non sei, igual ese pedestal está feito adrede para que este a esa altura, non? Claro. Voulo lanzar, veña. Veña, vouno lanzar, veña. Detener pantalla. É que isto vai lento, o sea, podes seguir explicando cousas. A ver. No, tipón, porque agora vou a cambiar de número. Agregar. Védelo aí. Visit. Aquí o tedes. Ui, que acaba de hacer? Está todo o mundo dicindo, que acaba de facer? Deulle a aceptar. Ai, non vistes. Deulle a aceptar as cookies. Ai. Bueno, non queda moito, en realidade, porque agora imos a xematria moderna. Non lle fagais caso ao triángulo vermello que ten aí no medio. Vale. Pero é esta. Aí a tedes. Ten un pedestal, vale, e din aquí en Telemadrid, claro, que van decir en Telemadrid, pois que comentan, casualidad, 666 metros de altura, casualidad. No, tío, é que alguén, por puro turismo, quixo poñelo así, é dicir, ao final... É que é unha estatua do século XIX, non lembro exactamente a historia. Que pena, non me acordei dela para agora, que senón, claro que vos chantaba aquí a historia. Veña, seguimos. Bueno, entonces, para finalizar, na cultura moderna tamén temos a nosa xematria codificada, obvio. Entón, unha das máis peculiares, en fin, é a os neonazis utilizan o 8. Por qué? Porque a H é a letra número 8 no alfabeto.
Entonces, 88 significa Heil Hitler. E aí está tamén Combat 18, que é outra facción neonazi que utiliza o 18 tamén. Que referencia a Hitler. Un é A e o 8 é a H. É o mesmo que Adolf os Hitler. Hell Angels son os 8-1. Ai, Jesús, das cousas da Que, numerología. por certo, na xeometría creo que Hitler tamén dá 666. Se te pos, dá. Fijo. Esa xente tiña moito tempo libre, di aquí. A ver, Madialevo, teoría de Madialevo. 18 é 1 más 8, que é 9, pero se lle das a volta é 6 outra vez. Claro. Dinos aí. É que, a ver, é que ao final... Tamén, pero 1 máis 8 é 9, que era o número da verdade. E cando pasas aos 18, sabes, recibes a verdade da adultez. Mira, a verdade só lle tes que dar un xiro de 180 grados para que sexa mentira. Toma. Algo do libro leches, di aquí Tais, vamos a seguir. É verdade que Tais pasoume antes un libro que non puiden ler porque estaba incompleto, que é, digo vos ao libro, 666, el número sagrado de la diosa, igual vos resulta interesante, de Juan Rosado Velasco. Tamén hai outra cousa moi interesante, é que se vades a Google e buscades isopsefia ou isopsefi, ou buscades xematria, pero en inglés, vades a topar que hai páxinas web dedicadas a facer a xematria de líderes políticos actuais. Está a xematria de Trump, a xematria tamén de escritores, ou antes, por cotillar, estaba mirando algo de Maimónides e tal. Que quer dicir? Que sae non só a equivalencia numérica, senón que saen relacionados con todas as outras palabras que dan o mesmo número. Se estades aburridos, non tedes que facer, podedes investigar un pouco. Eu agora mesmo, en canto cortemos. E despois tamén hai outra páxina de isopsefia que está en inglés, que fai traducións de textos gregos e tamén busca cousas de codificación grega, que está interesante porque se di que na Ilíada tamén hai certa codificación, nos himnos aos deuses tamén pode haber codificacións e, por suposto, tamén aparecen nos papiros máxicos. Por qué? Porque a palabra ten poder de por sí, pero se a palabra lle unimos o poder do número, aumentámolo. Entonces, parece ser que hai conxuros e oracións máxicas construídas en base a xematria e a isopsefia para aumentar o valor da recitación. Está moi interesante, é moi pouco investigado, pero existe, non son maguferías. Mira que di aquí Madialevo da xematria de A xematria de Merrafón. Calculadelle aí o valor desta frase. Señoras y señores, muchas tardes y buenas gracias por su asistencia a esta convocatoria. Calculada de xematria, que rompe a calculadora, seguro. Eso é para quen se aburre moito. Bueno, home, haberá quen se adique a iso. É dicir, non pode haber quen gañe a vida con iso. A ver, por un lado están os cabalistas gañan a vida con iso. E por outro lado tamén están os profesores de linguas clásicas que se o teñen como foco de investigación, pois tamén, digamos, que gañan a vida con iso. Ti podes facer, iso xa sería entrar en cábala e numeroloxía, xa non sería a xematría antiga. Ti podes facer a xematría do teu nome, vale? Buscas a equivalencia das letras do teu nome e súmalas. E o número que che dá significa algo. Agora, que sistema de significancias vas a usar para entendelo? Texto de Dos do Rei. Demasiado texto, Dos do Rei. Hai que resumir, Tiña un colega, di aquí o Dos do Rei, tiña un colega grego que andaba un pouco metido no tema este dos deuses do Olimpo. Números, significados auténticos e patatín e patatán. Moito nazi grego había metido nesas historias. Cuidado. Claro, porque ao final as cousas así radicais hai que ver a onde nos levan tamén, Hai xente seria e logo Mr. Tartaria. Mr. Tartaria é este que lle rebate as teorías a todo o mundo, non? Sí. O terraplanista
Mi madre, que vaya elemento. do cubo blanco da Antártida. Sí, E a decir sobre os dedos do rei, o que non sabía que pasaba en Grecia tamén, bueno, claro, podo me imaginar, pero é unha cousa interesante das correntes neopaganas e é que hai eu quería dicir moito nazi polo medio, pero moita xente que tende a esta idea de raza pura ou purista da cultura, de algo así. Entonces hai un rollo un pouco turbio en certos círculos neopaganos. Isto de recuperar os deuses antigos e as tradicións antigas ven por certos lados asociado a movementos máis nacionalistas. Hai que ter cuidado porque ás veces podeste atopar pois con xente así. Igual que hai moi boa xente tamén no paganismo e que, bueno, hai de todo, pero está moi ben sellado ao supremacismo. A xente seria, logo está Mr. Tartaria, decía, nos tais, eso seguro que é para os que dan exorcismos. Despois hai unha cousa moi interesante tamén en canto a xematria, obviamente en numeroloxía cabalística hai un autor que é Abraham Abulafia, como iniciador da cábala. Despois das súas ensinanzas escribiuse un libro que é el Zohar, moito tempo despois, é un libro que se escribe en España, o libro do esplendor, non? E de aí é onde se extrae todo isto da árbore da vida coas letras hebreas, coas equivalencias numéricas e os 22 camiños que relacionan entre elas, e, bueno, de aí construíse toda unha filosofía en torno ás equivalencias das letras e dos números, pero hasta aí xa non chego. Eu quedei no Aleph e no que vos expliquei é pouco máis. A ver se chama Abraham a ambulancia encima de Aleph. A ver se chama... Así que queredes un directo numerolóxico. Quero eu. O mellor a xente non quere. O mellor se hai moita xente aquí de letras, sabes, non están interesadas as persoas en que lles falemos máis de números, pobriños tamén. O que pasa que, bueno, podemos adiantar un pouquiño de que imos falar o vindeiro 28? O vindeiro 28 imos a falar do dobre. Que non vos soa de nada, pero a alma, o espírito ou a ánima en diferentes facetas. Porque cadra moi ben co tempo de santos, das ánimas, dos difuntos. Claro, porque finais de outubro, está cerquiña aí a data, entón, pois, eu quero, pero non vou facerlle a mí. É que, claro, en numeroloxía, claro, numeroloxía hai varias correntes. Tes a cábala, despois tes os números anxélicos, despois tes as sincronicidades de Jung, tes non sei que, e todo se cruza, e iso fai falta 2 másters e un doutoramento. Madonna estaba metida na cábala. Madonna comezou a estudiar cábala non sei, xa era maior, xa estaba na madurez, e foi ela quen empezou a levar, por exemplo, empezouse a ver a ela isto do fío vermello, a pulseira esta vermella que leva agora todo o mundo. Supostamente é unha tradición cabalística. Hai dúas escolas, uns din que sí e outros din que non. Pero recordo que Madonna foi das primeiras celebrities que comezou a levala, despois empezaron todos a copiar. Xa non era Who's That Girl, di aquí Marilevo. Eu vou instar a xente, a ver que che parece, a que preparen un conto de medo, cortiño, que nos poidan contar por teléfono, xa que ninguén chama, imos a incentivar que a xente chame. Entón, que a xente nos chame para contarnos a súa historia alrededor do dobre ou das ánimas, ou xa que estamos a finais de outubro, vale? Curtiña, por favor, que quepan varias historias ao longo da noite, e sorteamos algo.
entre esas persoas, pois o mellor dámoslle unha caneca que teño na casa, que aínda me queda unha, ou algo. Entón, que vos parece? Veña, animaránse. Que nos manden as súas historias de ánimas. Digo, non sei. Bueno, boa noite dos do Rei. Di aquí un vin de o ver eso acabas tolo antes de rematar. Si sacamos a Julia Roberts. Bueno, eu deixo a votando aí. Deixo a votando diante da portería e quen chame, entre todas as persoas que chame, votamos despois entre todos, vale? Votamos cal é a historia que nos molou máis ou sorteamos, eso xa veremos como facemos. Pero habemos sortear algo entre toda a xente que chame para contarnos a súa historia de medo. Facede un clip deste anaco donde digo isto e podelo publicar donde queirades para que a xente chame ou mande un audio de WhatsApp, pollo. Se non podes estar en directo, podes mandar un audio coa vosa historia de medo, non máis de 2 minutos, por favor, sintetizade. Faiche traes aí Home, unha pregunta. home, é máis bonito se é unha historia vivida por un, é dicir, ou por unha. É dicir, unha vivencia mola máis que unha historia inventada. Unha historia inventada non deixa de ser iso, unha historia inventada. Pero algo que viviche, que che pasou, un susto que levache, algo que viches ou que criches ver, pois esas historias son as que buscamos. Por lo menos son as que busco eu. Non sei que lle parece aquí a Melody, pero penso que é unha boa cousa para o luns antes de final, antes dese día de defuntos, pois nesa semana, no? Contar esas historias de medo e que queden aí rexistradas nun luns de tea especial tamén, que vai ser sobre o dobre, vale? Que máis? Quédanos algo na recámara volvo a lanzar a esa? No, xa está todo explicadiño. Xa está todo explicadiño, xa chegamos. Faltaron as invocacións demoníacas que non me deu tempo tanto. Claro, no, é que mira que nos di aquí Renato el Cid, di, claro, é que máis de 2 minutos xa imos aquí, xa estamos aquí a roncar. Entón, no, sede sintéticas, é dicir, as historias ben resumidiñas, vale, sin irse moito polas ramas, contádesnos a historia e despois pois xa vemos o que facemos entre todas as que recibamos. O meu ascensor funciona solo, a veces sin tocarlle, funciona solo. Eso sí dá medo. Pues, bueno, a min dame máis medo final de mes. Pero fora diso... Es que eu... Iso dá medo, pero eu cando cambiei de televisor, porque eu son unha señora algo arcaica, entón cando tocou cambiar de televisor, pois nada, enchufei e tal, funme, cheguei á noite, non sei, foi un día que volvín tarde, xa era pola noite, non houbera naide estivo na miña casa, e chego, estaba o televisor acceso. Digo, que mal rollo, digo, isto? Digo, apago, digo, bueno, espero que non haxa espíritus. E volveu a pasar varias veces máis, ata que me din conta que era o temporizador que viña programado. Ostras, tiño... Vale. Sempre hai, a ver, case sempre. A tecnoloxía matou aos fantasmas. Ia dicir sempre hai un porqué, pero case sempre hai un porqué que non saibamos, no? A min fíxome graza, por exemplo, facendo co dedo para arriba nos reels de Instagram, no? Que atopei un vídeo dunha tipiña que tiña unha boneca destas de porcelana, que tiña un cordón e cantaba, vale, tirándolle do cordón. O rollo foi que ás 2:30 da mañá empezou a cantar soa, sabes? Nani, nani, ni. Claro, e diste, cuidado, estás na casa completamente silenciosa, sabes? E de repente empezas a escoitar cantar unha boneca e diste, claro, e agora vou ir ali á habitación a ver que pasa. Pero bueno, eu xa adianto que me quedaba amarela cando morría alguén no pobo. Bueno, pues oye, contánoslo ou nun audio ou nunha chamada en directo. Eso xa, como vexades. Un compi
apareceulle un frontal encendido sin máis de noite. Pois mira. Pero iso xa me creo que pode ser un mal contacto, unha pila que se sulfata, é dicir, ao final a tecnoloxía, como di Melody, a tecnoloxía matou os fantasmas. Entón, como a tecnoloxía matou as fantasmas, fuxide desa tecnoloxía. Eu mirarei de descargar unha historia sobre as visións que nos contou no seu día, anos hai, xa aínda tiña eu pelo, hai moitos anos, contounolo Luís Vergara, o noso Luís de Cousas de Vellos, da Lobeira, contounos unha historia das visións. Entón, vámolo poñer, está un pouco en ton cómico e tal, pero esa historia é a que vai abrir as vosas historias que nos mandedes, xa sexa por un mensaxe, por unha mensaxe directa a través de Telegram ou WhatsApp ao teléfono que estivo pasando pois, prácticamente todo o programa por debaixo da pantalla, ou por unha chamada en directo cando abramos as liñas, vale? E nada máis, non, Melody? Vémonos a finais de mes, dentro de 4 semanas. Dos en 3 semanas. Non? 2 en 3 semanas, Sí, vémonos. sí. Bueno, pois dito isto, nada máis. Moitísimas grazas a todas e todos por ter pasado por aquí. E, como digo sempre, pois vémonos noutra e apertas. Adeus.